Poeta rebelde nun tempo revolcado. Xela era en moitos aspectos unha francotiradora. É unha montañeira da poesía. Vai por libre, consumindo oxígeno e subindo a cumios que ninguén explorara antes. Xela foi unha persoa que nunca claudicou. A verdade é que tiven a fortuna de sustituir a Xela como editora de mesa de Edicións Xerais no ano 90. Tiven a fortuna de traballar con ela como colaboradora, como revisora, como traductora e tamén como autora, porque na editorial publicamos algúns dos seus últimos textos e especialmente pois Darío a diario, que foi a obra na que traballei máis o seu carón. O feito de ser traductora, que se supón que tamén é lectora, coñecedora, lectora en profundidade da literatura universal, de seguro que ensanchou o seu campo temático. Pero eu a influencia véxoa sobre todo na lingua. Unha persoa que traduce literatura, traballa de maneira moi consciente, de maneira moi artesanal coa lingua. A centralidade que a lingua ten na obra de Xela Arias ten bastante que ver con ese labor de traductora. Tiña unha precisión e unha meticulosidade que son ingredientes imprescindibles nunha editora. Realmente foi unha extraordinaria editora de mesa, pero tamén o seu labor como traductora probablemente aínda é insuficientemente coñecido e recoñecido. Este premio decidimos chamarlle o Premio Xela Arias, en parte porque nos parecía importante divulgar a figura de Xela Arias como traductora. Pensamos que é unha persoa que debería ser máis reivindicada e máis coñecida. Pensamos que era unha honra que o noso premio tivese ese nome, non? Levase ese nome. Escribo en galego porque estou aquí. E desde logo, Galicia pertence aínda aos derrotados. Xela Arias, eu creo que sufriu unha circunstancia que lle afectou a outras voces poéticas que están aí no límite entre unha xeración e outra. Teríamola que encadrar na xeración dos 80. Non obstante, ela viuse sempre máis reflectida na dos 90 e así foi recoñecida por outros escritores e escritoras. Eu creo que está, sen dúbida, a medio camiño, tamén desde o punto de vista cronolóxico, entre a poética dos 80 e as poéticas que vieron despois, non? Penso que ese carácter fronteirizo tivo moito que ver con esa ausencia nas antoloxías. Foi unha voz que probablemente permaneceu a marxe e unha voz de empoderamento de muller nun ámbito e nunha xeración moi masculina, non? Anuncia realmente poética de muller, poética femenina, que se vai desenvolver nos 90 e desde o ano 2000 en adiante. É, insisto, unha poeta e unha autora rebelde nun tempo de cambio, nun tempo de mudanza, e onde ela preferiu moitas veces permanecer na discreción das marxes como editora tamén que foi, que como realmente a protagonista dunha mudanza profunda como ela sabemos que encarnou. En Xela Arias hai esa estética do cotián con inclusión de rupturas, vamos a decir, máxicas, non? O que podríamos chamar non realismo máxico, pero sin o cotián máxico. A escena da vida de todos os días na que de súpeto irrumpe a sorpresa. Irrumpe mesmo a sorpresa de caste, de clave surreal, non? Describiría como unha sintaxe tensada de maneira artificial, rota moitas veces, unha sintaxe por veces violenta, sumamente innovadora.
E iso fai a Xela Arias moi singular no seu contexto e, sobre todo, no momento no que publicou o seu primeiro libro a mediados dos anos 80. Denuncia o equilibrio é un libro que rompe as marxes do texto convencional e require un formato cadrado, cando eso era insólito na poesía galega. Tigres como cabalos expresa unha investigación visual xa de outro tipo, protagonizada pola fotografía, e despois en Darío a diario esa investigación textual maximízase ata a esencialidade de textos brevísimos que reciben outro empurrón en intemperiome cando xa a poeta absolutamente madura e capaz de explorar todos os territorios. O poema de Xela Arias é un poema moi construído, moi traballado, con ese pouso moitas veces culturalista, e sobre todo con ese sustrato de carácter simbólico, metafórico, que desaparece ou que se mitiga moito na poesía posterior. En primeiro lugar, foi unha obra transgresora no textual e no visual. E, en segundo lugar, foi unha obra que empoderou a poética de muller. Dende entón, a poesía galega probablemente tivo ou visitou dous espazos inexplorados ata entón: o gráfico, o textual e o empoderamento da poética de muller. A poesía debe indagar, cuestionar a orde das cousas, senón para que é. Se a poesía o que vai servir é para dulcificar o que xa está, ou para cantar as posibles excelencias do que xa está, non sirve para nada. Me gustaría preguntarvos, especialmente a Susana, como era esa Xela Arias de principios dos 80, non? O que fago é recreala, non podo definila nin encasillala. Para mí, Xela foi unha persoa que apareceu na miña vida e propuxo algo totalmente distinto, alternativo, novedosísimo, ousado. Entón, a Xela que eu coñecín, bueno, tiñamos pois, o mellor 17 e ela 19 por aí, estábamos aínda agromando, pero ela tiña xa unha forza interior moi grande e non só no eido da poesía, que pois, escribía, collía unha servilleta e escribía, sino era a súa trayectoria vital que comezaba, que me parecía que iba como un cometa. Ben, eu a Xela que coñezo coincide bastante coa Xela de Susana, non? Cando eu tratei, a Xela foi pois no ano 82-83, un pouquiño, coñecín aí, sabía, aprendín, descubrín que había un rapaza que se decía que era poeta, porque non coñecera a ningunha, sabes? Todas as demais, pois, eran todos homes. Tratei na máis, pois no ano 84, 85, de feito vin algún recital de poetas dos 80 na que Xela tamén, como poeta, estaba sentada no público. Como crees que influiu as distintas publicacións en Dorna, a Festa da Palabra Silenciada, tanto na propia poesía de Xela como na concepción que Xela se foi creando do mundo poético galego? Como influiu Xela nesas revistas? Quero dicir, Xela iba por libre, era inclasificable. Creo que se esas revistas non hubieran existido, na trayectoria de Xela daría igual, porque él era un motor en combustión que non podía deixar de escribir. Ela era poeta desde a dor, desde o meu punto de vista. Creo que agora, a posteriori, máis alimenta o nome de Xela a esas revistas e as fai, digamos, máis grandes por ter recollido a súa voz, que era unha voz moi distinta e incómoda no seu tempo, incómoda por rara, ¿no? Por insólita, que lle axudaran a ela a configurarse como tal. Mucho fuera de tu vista jamás me podrás catar. Soy un puñal que la vida va a sangrar. Una vez cortesía igual. Como foi a entrada de Xela Arias en Los Desertores, non?
como foi esa entrada, por que motivos ela se achegou ao grupo, que nos poderías contar sobre iso? Foi meu irmán que lle pediu, o falaron entre eles, que por que non facía algúns poemas para nós musicalos despois. E vimos que eran, bueno, quedamos abrallados, interesantísimos, porque era un xeito diferente de facer letras ou poemas para cancións e que realmente estaban algúns como predestinados a poder cantarse, non? Eso era Xela en estado puro, vaya. Moverse en todas as marxes e en todas as posibles linguaxes poéticas. Nunca tivo un molde, non? Ela creo que quería probar de todo e así o fixo e a constatación é esa. Fixemos moitas cancións con letra de Xela Arias, moitísimas. E claro, os poemas, pois, nós sí tiñamos cancións, tiñamos letras propias, pero non se poden comparar con o lirismo e a calidade de unha poetisa da altura de Xela Arias. Sí. Estaban feitas xa para algo así, para cantar. De feito, tamén fixemos, me lembro dunha actuación no Festival da Poesía do Condado, en que aínda non éramos o grupo na totalidade, non? Estábamos sin cantante, creo, pero lle fixemos un par de músicas ou tres de fondo e ela recitaba. Sí, eu creo que estaba aí no público. Foi no Porriño. Foi no Porriño. Creo que foi o primeiro. E fóramos en trío, baixo, batería e eu a guitarra, e ela simplemente pois recitaba. Sí. Que era un xeito, pois, que a min personalmente me encantaba eso. Era libre, era Foi transgresor, era de todo, o sea, era pouco visto, era inusual. Inusual, sí, claro. Sí que me gustaría agora abrir un pouco melón e falar sobre un termo que empregaba Humberto, que é o termo poetisa, non? Que é un termo alrededor do que existe moita controversia, que se sigue a empregar a día de hoxe por parte, por exemplo, da prensa, de moitos medios. Entón, sí que me gustaría facer unha pregunta que sería, que pensaría Xela agora mesmo desa catalogación? Non sei, vamos, naquela renxía, o termo directamente renxía, quero decir, era como, non sei, casi parecía un diminutivo, unha minusvaloración dos homes poetas e as chicas, bueno, xogaban a ser poetisas. E sonaba super a trivializar e minimizar. Entón, non nos gustaba nada. O sea, non podo asociar poetisa a ningunha, quero dicir, tampouco a Ana Romani, bueno, as que eran as miñas compañeras naquel momento, nin a ninguén, ni Rosalía de Castro poetisa, me parece horrible. E eu creo que Xela, creo que pensaría o mesmo, Sí, mira, pero de feito, ademais é curioso porque a palabra ven moi ben, porque eu creo que a ela trataron así. O sea, a ela trataron así como poetisa naquel momento, entre os poetas dos 80, mesmo cando se fala do grupo Rompento, así, por exemplo, eu non deixo de ver esta portada que sempre me admira, ademais de Xosé Guillermo, e para min este libro foi o primeiro libro urbano, totalmente urbano da literatura galega. Entón, bueno, e ademais está aí esa denuncia do equilibrio, e realmente é eso. E Xela foi tratada así, como poetisa, xa che digo. O sea, se a min presentaban, bueno, aquí está esta chica que tamén fai poemas, además esta chica, que aparte, claro, guapísima, entendes? Tiña todas estas cousas de admirable, pero non polo que escribía, porque ni siquiera se molestaban moitas veces en lelo, os compañeros poetas, ou tampouco tiñan moitos momentos onde escoitar a Xela. Hai unhas imaxes maravillosas que recuperou Manuel Forcadela no Instituto da Guía, onde aparece Xela entre eles recitando, moi noviña, pero realmente era difícil ver a Xela recitando sen ser na poesía do contado. Realmente aí Xela tivo ese espacio, deronlle ese espacio, reivindicaba moito o festival e eu creo que se lle debe moito o Festival da Poesía do Condado o feito de que Xela sexa poeta. Ler un poema que non aparece aí, pero que tampouco está publicado, pero que me apetece ahora lelo. En principio estaba dedicado para artistas, entre comillas, e dentro deles haberá que entender todo tipo de instalación na vida e de negarse a pelear.
Dispároche con bala no corazón pequeno, e agardo que non saibas de min xa nunca máis, se algo soubeches. Aunque o meu tormento de pesteas non repara na tua ausencia, senón en que respires, co mesmo aire humano das aceras. Quen, senón ti, debera entrar no sangue do inferno das fogueiras, romper os dedos nos desexos e acordarnos que tras da risa están os farrapos de algún tempo mal pensado. E escolle a cadeira do instalado, e sentes noxo quizais das camisas ensuciadas, dunha miña fuga acelerada, sen ver que en ti nace a volta o máis pasado. Conxuras teu premio, así te afoguen xa os brazos dos apoucados. Na sese do teu verbo branco lence prohibida valentía. Ben, agora sí que me gustaría pois que entre as tres me axudarades un pouco a encaixar, non disto que estábamos falando, esa faceta roqueira de Xela Arias co resto do que sabemos, non? Porque, como comentábamos, pois é a faceta máis descoñecida dela, moita xente ignora esa faceta dela, nós, por exemplo, non a coñecíamos ata empezar a aprofundar para facer o documental, ata conversar con Marga, pois sí que nos interesaría que nos axudarades un pouco a compoñer ese puzzle tamén que busca ser este documental para ver esa Xela Arias total. A miña Xela Arias é moi noviña, tan noviña que anterior ao Festival do Condado, e era o que quería tamén salientar. Eu a coñezo en convocatorias moito máis humildes e hubo un momento en que estaba en todas, era estupendo, porque aparte ela vivía en Vigo. Eu non sei como nos desprazábamos, sinceramente, non sei como facíamos, supoño que íbamos en tren ou pillábamos un amigo que tivera unha moto, así, porque o caso é que ela vivía en Vigo, eu a coñecín en Marín, logo estuve en Salcedo, Pontevedra con ela, estiven en Cangas, que eran convocatorias de asociacións culturais moi activas, pero mínimas, e aí aparecíamos 3 ou 4 mozas ou mozos. Bueno, e entón recordo, por exemplo, a convocatoria de Cangas, que foi algo moi sorprendente porque estaban os Verais Pinto, estaba Bernardino Graña, Méndez Ferrín, Alexandre Cribeiro, e ali aparecimos unhas cuantas, Xela e eu entre, por entón, eu ainda recitaba daquela, e recordo perfectamente que Xela foi tratada como, a ver como esta moza, como podemos con ela, porque era... non era comprensible a súa poesía. E a verdade que vou a dicir algo que eu creo que os chicos maiores e xa daquela de alguna maneira recoñecidos nin lles interesaba nin valoraban a poesía de Xela, por especialmente rara, incómoda, inusual, e dun mundo que eles xa se lle escapara, que era o mundo desa noite florecente viguesa urbana. Bueno, penso que nese sentido, pois, ela era a filla do seu tempo. Neses anos, os anos 86, 87, estaba florecendo aquí e en toda España, pois, o que se chamaba a movida aquí en Vigo, non? A movida de Vigo. Entonces había un montón de grupos, había un montón de diseñadores, a revista Tintimán, había un montón de emerxencia cultural, de moitas ganas de facer cousas, non? E moi distintas, porque este libro no seu momento foi un estoupido. Hoxe en día decimos, bueno, vale, que... Pero no seu momento, un libro de poesía, con unha poesía xa en por sí difícil, escura, con fotografías que algúns efectivamente viron eróticas e tal, este libro no seu momento foi un libro absolutamente incómodo. E que non... Que digamos, os poetas galegos non o encaixaron. E Xela realmente non encaixaba nin no movimento feminista, ni aquí, ni nada. Ela, digamos que foi unha persoa que sempre foi moi por libre, non? A min gustaríame falar hoxe con Xela, unha das cousas das que me gustaría falar era que fixese unha crítica a toda aquela movida que de Madrid se escribe con V de Vigo, porque claro, ela non era desta movida, entendes? Era de outra movida. Iso comentábalo ti no artigo da pero é Sega. verdade, sí, que noso Vigo non era así. Bueno, ela era un pelín maior que a min, o cal era unha diferencia de idade en eses anos bastante salientable, ainda que só foran 2 anos, porque ela iba un pelín máis por diante. Pero ese Madrid de Vigo era un rollito totalmente impostado, recreado con unha imaxe que non tiña que ver logo co que... Quero dicir,
vamos a ver, eu a Xela a coñezo máis no Alma, que era un pub, bueno, aquí non a vin casi, pero no Alma era un pub, era un tugurio realmente, e ali íbamos de malditismo e de Berlén, e non había un obxectivo, ninguna imaxe que crear, ni nada que construir, o sea, ela estaba metida no seu proceso. Me gusta moito esta frase final que di, que máis me ten que a min me entendas. Pois era como estaba ela naquele momento, ela non estaba pendente. Bueno, toda a vida. Sí, pero en aquel momento en particular que estábamos rompente e todo este viguismo, bueno, eu creo que ela se sentía máis libre que eso. Así, aquí, neste lenzo imaginado e suxestivo, non me sei se non me trato aquí. Non me sei se non te trato aquí. Non te sei se non me trato aquí. Como foi para Xela Arias a maternidade e como mudou o feito de ser nai a súa concepción do mundo e a forma de relacionarse con el? Cando saiu Darío a diario, xa é unha portada que chama a atención, non? Pero é a propia vida nos textos, non? Entón, bueno, ves, a mí sempre me quedaron gravadas as mans de Xela neste libro, non? E tamén o que me gustou moito, porque hai un poema que di que ela é a emperatriz dos contos, etc. Os poemas son maravillosos. Entón, eu, cando lín o libro, quedei impactada, porque, claro, non era nai. A parte de non ser nai, ti sabes que moitas veces hai un tema que che chega, o sea, as persoas normalmente, lles chega un tema cando se identifican con ese tema, non? Entón, eu, co libro de Xela Arias, e así o escribín nunha recensión, nunha crítica que fixen para a Nosa Terra, eu aí dinlle as grazas a Xela, porque Xela me fixo ser nai sen selo. O sea, eu entendín todo perfectamente. E entón, para min, iso foi inédito. Ese libro dá unha visión da maternidade completamente diferente ás visións tradicionais, unha visión que se afasta de calquera sentimentalismo doado, de calquera idealización, sobre todo. Acabou sendo, eu casi diría que excluído da crítica das obras de Xela, e completamente esquecido. Creo que é un libro que se debe reivindicar e poñernos no lugar que lle corresponde dentro da súa poética, pero non como algo diferente a ela. E crees que ese libro realmente abriu algún debate? Que importancia tivo Darío a diario tamén para a escrita que veu despois, a escrita de Lope Gómez, a escrita de Emma Pedreira? Crees que o debate se chegou a abrir ou permanece ainda pechado? Non abriu, mira, nen este libro abriu un debate, nin ese libro abriu un debate, nin este, ni siquiera este. O sea, eu sinceramente lembro, por exemplo, este libro, o de Tigres como a cabalos, que a mí molestoume moito persoalmente, porque a xente vía as fotos e non lía os textos. O sea, sobre ese libro falábase polo baixo. Sí. O sea, sobre a poesía de Xela sempre se falou polo baixo. Creo que foi moi adscrito a esa literatura porque se asociaba a literatura escrita por mulleres nos anos 90, desde o comezo dos anos 90, cunha literatura erótica, cunha literatura do corpo, e tal vez esas imaxes, esa presenza do propio corpo confundiu moitas lecturas. A Xela desagradoulle profundamente esa lectura en clave erótica, quizáis un tanto fetichista do libro. E sufriu moito por porque ela esperaba que aquí, por fin, as mulleres e determinadas mulleres falasen. E non falaron. O sea, non falaron. Eso sí, porque esa conversa sí a tiven con ela. Ela esperaba que determinadas poetas e críticas falasen e entrasen no tema. Pero quedou claro que, incluso para moitas, neste momento, este tema non era tema poético. E os poetas ou meus compañeiros nin o tiveron en conta como obra de interés para eles para ler. Xela está nos dando esas obras que as rapazas e as lectoras de hoxe teñen. Se as lectoras de hoxe teñen unha poeta dos 80, teñen unha poeta dos 90, teñen unha poeta que fala da maternidade e unha poeta que chega ao século XXI. Iso é o que a ela lles faltou e o que nos faltou a ela, a nós.
todas as mozas de hoxe teñen e os mozos. Claro, hai un camino previo feito. Todas estas referencias, que isto non, a maternidade non existía como tema, o sea, xa existía, pois non sei, las cantigas de Santa María, vamos, Nuestra Madre Señor, pero quero decir que non existía isto, non? E para min foi fundamental este libro. E como foi para Xela Arias todos os acontecementos de principios dos anos 2000? Mira, para Xela foi moi importante o Prestige. Foi moi activista, por exemplo, neste lugar, aquí no Catro, ela mesma organizou un recital onde estuvo recitando desde Afonso Álvarez Cácamo, ata María Xosé Quizán, moitísima xente, daqueles principios de século. Que Xela morreu no momento en que era feliz sendo profe, gustaballe moitísimo dar clase, estaba moi ben na súa situación xa como nai, o fillo ia comezar a adolescencia, estaba contentísima, estaba nun momento no que podía, no que era activista en todos os sentidos, gustaballe dar clase, estaba moi preocupada polo ensino, e tamén, por exemplo, na súa faceta de traductora, era un momento no que Xela podería empezar a escoller. Eu creo que podería empezar a elixir moitas cousas, non? E para min foi terrible. O sea, ela tivo que cavar moito, non? E que sachar moito, e que segar moito para poder entrar, non? Ben, e agora unha última pregunta xa para terminarmos este encontro. Xela Arias segue nas marxes? Sí, absolutamente sí. Sí, non sei por qué, a verdade que é unha persoa modernísima, eu releo e non pasan os anos pola súa poesía, eu creo que dentro de 20, 30, 100 anos haberá cousas universais, pero non entendo por qué está nas marxes, sí, sí. É penoso decilo, pero non está reivindicada na súa cualidade que ten, non? Tiña moito talento, penso, como poeta, como escritora, e iso non está valorado. Ben, eu penso que sí, que Xela Arias segue aí nas marxes, onde tamén está a poesía e moitas cousas que nos importan, pero curiosamente creo que o mellor a ela se lle gustaría estar aí nas marxes, non? Creo que de alguna maneira hai certas marxes nas que é mellor estar, non? E desde logo ela nunca vai a estar no centro do poder, nin valorada polo centro do poder, porque o centro do poder non pode entender nin este discurso, entón penso que sí, que Xela segue nas marxes, seguirá, dame rabia por algunhas persoas que a teñen aí, o que me dá pena é que non a descubran, porque sei que no momento en que a descubran e que aprendan a ler a Xela, porque hai que aprender a ler a Xela, como hai que aprender a ler poesía, pois o mellor seguirá nas marxes, pero de outra forma. É certo que de Xela Arias se fala menos que de outras e outros poetas. Segue nas marxes porque foi a súa vontade e eu creo que nese sentido o seu carácter de editora e o seu carácter de preparadora de textos levou a asumilo como unha actitude diante do sistema literario no seu conxunto, pero hoxe a súa obra non ten ese carácter marxinal, non pode ter ese carácter marxinal porque foi unha obra, insisto, esencial para entender a poética galega dos 80, 90, é dicir, da poética galega de fin de século. Creo que segue nas marxes do sistema literario, e o feito de que até o momento non se lle dedicase o Día das Letras Galegas non é o único indicativo, pero é un indicativo máis. Eu engadiría o feito de que até moi pouco a poesía de Xela non podía ser lida porque estaba descatalogada, completamente descatalogada. A de quen comprende non é palabra feliz. A de quen transmite é terminoloxía útil. Se na vida cotiá o balazo non rebentan estourido a estupidez, pouco importa intelixencia ou sentimento. Inmaculábante, eras necesaria. Inmaculante,
es o principio da camiñada. Mira como así rabenan, rematan esgotando o teu dereito a reventar. Nada novo, Inmaculada Rosalía. Tal sempre mulleres confinadas na construción doutros. Comprendes? Revolves echarme contra ti. A de quen comprende non é palabra de feliz.